lugar, quería facer dúas felicitacións. A primeira aos organizadores por celebrar este 10º aniversario cun nivel musical tan elevado aquí no Barco de Valdeorras, e tamén felicitar ao alcalde do Barco de Valdeorras por ter a sorte de ter uns promotores e que poidan organizar un dos festivales máis importantes dos que se celebran agora en Galicia e que temos a honra de que estén incluídos nos concertos do Xacobeo. Sabedes que unha programación que o ano pasado pois foi quen de atraer a máis de 1,5 millón de persoas en 180 acontecementos. E o Silfés, pois, bueno, é un deses festivais que xa leva formando parte do Xacobeo, dos concertos do Xacobeo, desde o anterior Xacobeo 21-22, o cal, pois, da importancia que para nós ten este acontecemento nunha comarca que acaba de celebrar a Feira do Viño con notable éxito, por o que teño entendido. Tive a sorte de estar na presentación, pero non puden vir ao longo da fin de semana, e que tamén encadena acontecementos que a están poñendo, pois, bueno, como un dos destinos de interior máis importantes de Galicia, a través do enoturismo, co apoio do Consello Regulador e da Ruta do Viño, pero tamén a través de, como decía Chemi, de acontecementos culturais como o Silfés, que foi pioneiro. E tamén quero referirme a esa capacidade de descubrir que teñen os promotores, de descubrir grupos e artistas que logo triunfan noutros festivais. Nada máis hai que falar de Rapans, que estiveron aquí no Silfés, de Carlos Ares, que tamén foi un protagonista aquí, e de outros grupos que despois, pois, bueno, triunfan. A verdade é que é unha grande satisfacción tervos como colaboradores deste gran programa que os concertos do Xacobeo, e que tamén, pois, o Silfés sirva para que aqueles que nos visitan pois teñan unha referencia importante e de calidade do que se fai en Valdeorras como un lugar para visitar, un lugar para vir ao longo de todo o ano, e que non só no verán sexa un lugar de atracción. Creo que co apoio das institucións e tamén da iniciativa privada, Valdeorras, pois, penso que ten agora unha oferta sostida turística ao longo de todo o ano, que podemos decir que comeza ca Festa do Botelo e remata, pois, co Nadal, que cada vez, pois, se celebra dun xeito máis importante